Bo día. Imos contar a experiencia dos programas europeos no Taboada de Chivite. Eu son Josefa Pérez Rolán, vicedirectora e coordinadora de programas europeos, e a miña compañeira é Lucía Rúa, orientadora e membro do equipo Erasmus. O noso centro IE Xesús Taboada de Chivite de Verín ten un alumnado moi diverso, diversidade non só en termos de condicións socioculturais, senón tamén en canto a diferencias de capacidades, necesidades e intereses. Un 10% do alumnado pertence a minorías étnicas e un 5% inmigrantes. Para nos atender esta diversidade é un dos objetivos prioritarios. No centro temos moitos programas, proxecta, contratos programas, coigualate, convive, do emoción, a arco, educación responsable, titoría entre iguais e, por suposto, os programas europeos. Todos eles encamiñados a lograr que o que poidera parecer unha debilidade, a gran diversidade do alumnado se convirta nunha fortaleza. Por que é importante internacionalizar o centro? A internacionalización é hoxe en día clave para diferenciarse como centro escolar. No noso caso, un centro semirural, abrir o centro supón un abano de oportunidades. Para o alumnado, que pode viaxar, coñecer outras culturas, para o profesorado, que pode intercambiar experiencias con outros colegas de outros centros, e para o centro que se revaloriza. Para a localidade tamén, xa que o que perseguimos vai ter un impacto na realidade dos centros locais, e por que non noutros centros galegos similares ao noso. Os programas europeos no noso centro conteñen a esencia dos objetivos que perseguimos no noso proxecto educativo. Reducir a taxa de abandono escolar temporán, mellorar a convivencia a través do programa de intercambio escolar K229 Sharing for Caring, do que nos centraremos máis adiante. Potenciar o desenvolvemento das competencias clave STEM a través do CATES, que se está implementando este curso, e, por suposto, era necesario que o profesorado se desenvolvera profesionalmente a través do K1, ligado tamén á temática do K2, xa que o tema principal é a atención á diversidade, logrando que o profesorado se forme en competencias inclusivas para poder levar a cabo actuacións en todos os programas relacionados con esta temática. En definitiva, todos estes programas europeos permiten favorecer a inclusión real do alumnado. Como comezou a internalización no noso centro? Nos empezamos o proceso de internalización do centro xa no 2006 cunha irmandade co Liceo Fernando de Magallés de Chaves a través de distintos encontros luso-galaicos que seguen en marcha na actualidade. Seguimos no 2011 cun proxecto convenios con Dinamarca e Italia que constituiu un dos primeiros pasos para lograr unha escola inclusiva. A partir de aí, seguimos polo camiño da internalización, incorporándonos á rede de centros con seccións bilingües na nosa comunidade e, a través de eTwinning, do que falaremos máis adiante, comezamos a crear unha rede de contactos que deu seus froitos o noso programa Erasmus K229 que iniciamos no 2019-20. Que puxo todo isto para o profesorado? Implicación do profesorado. Empezamos polo programa Erasmus K2, despois veo o K1 e, por último, o K3. Aínda que nos imos centrar no K2, que é o que o proxecto que ten un percorrido máis longo, os pasos iniciais foron os mesmos para os tres. O K2 comezou porque traballamos anteriormente cunha profesora portuguesa nun proxecto eTwinning. Como logramos que fora a implicación do profesorado? Como logramos que se involucraran? Primeiro sondeamos o terreo, mandando un e-mail informativo da idea que tiñamos. Despois tratamos o tema no claustro presentando xa unha proposta atractiva explicando temas como que o programa Erasmus, as súas accións, cales eran os temas que íamos traballar, os países. Así foi como se fixe un equipo formado, como podedes ver, por profesores de áreas diversas. En principio éramos só un 15% do claustro e agora mesmo un 20% está directamente implicado nos programas Erasmus. A partir de aí, que fixemos? Reunións iniciais antes de elaborar o proxecto, recollíamos en acta de cada acordo tomado, o que nos veu moi ben para ir comunicando aos socios as nosas decisións e que non se nos esquecerá nada. Nestas reunións periódicas elaboramos unha folla de ruta, un calendario de mobilidades e debatemos temas relativos á selección de alumnado, preguntándonos aspectos como o proceso de selección, a que curso se ia dirixido, que profes viaxan e as actividades das que vai a falar a miña compañeira Lucía. Boas. O Teacher Meeting en Finlandia foi o primeiro contacto real entre os membros do K2. Fomos dous profes por cada país e a través de horas de traballo no Work Project organizamos aspectos do K2, número de alumnos, idades, datas, contidos a traballar, entre outras cousas. Pero inevitablemente tamén tivemos a oportunidade de crecer profesionalmente. Tanto José como a mí sentimos que non deixábamos de aprender. Aparecían novas ideas, experiencias continuas, ganas de cambiar dinámicas. Realmente entendimos ao 100% o lema dos K2 de Erasmus Plus, enriquecendo vidas, abrindo mentes.
Por exemplo, valoramos a importancia de crear un ambiente relaxado para aprendizaxe. En Finlandia, o importante é que o alumno se sinta cómodo. Podían estar descalzos ou calzados como consideraran, había todo tipo de asientos, incluso podían estar de pé ou traballando no chan, por que non? Tamén observamos a importancia dun currículo práctico no sistema educativo finlandés. Había clases de cociña, colada, plancha, costura, carpintería, dándonos conta como alumnos e alumnas facían este tipo de tarefas sen distinción, traballando de forma inherente á igualdade de xénero. No ámbito da inclusión sabemos que nos levan pasos por diante. Foi moi enriquecedor ver como se centran nas necesidades. Sen importar que o que ten o alumno, o diagnóstico non interesa, se centran en coñecer ao alumno, as súas características e necesidades, e poder axudarlle a aprender. Esa imaxe retrata moi ben esta filosofía inclusiva. Cada problema necesita unha solución concreta, e non hai medidas ou actuacións comuns, teñen que adaptarse ás formas precisas. E, por suposto, pois tamén nos dimos conta que eles tamén teñen as mesmas preocupacións que nós. Por exemplo, bullying, consumo de droga, adición ás novas tecnoloxías, desmotivación do alumnado. En definitiva, foi unha fabulosa experiencia e ao volver tocaba o seguinte paso, selección do alumnado que explícose. Ben, como plantexamos o proxecto? Como seleccionamos? Primeiro, cos socios acordamos a idade a que ia dirixido, tendo en conta as características de cada escola, e concluímos que a idade tiña que ser 14-15 anos, é dicir, terceiro e cuarto de ESO. Así que lanzamos o proxecto polo centro, puxemos cartaces anunciando o proxecto, informamos nas clases de terceiro e cuarto, e lanzamos o proceso de selección, que, como se pode apreciar, e tendo en conta a natureza do proxecto, decidimos darlle 40 puntos a se o alumnado podía coller a outro, xa que todos os socios do proxecto pensamos que esa era a mellor opción. E despois valoramos, sobre todo, o extracto socioeconómico do alumnado, priorizando se son beneficiarios do cheque de libros en materia de escolar da Xunta, se teñen recoñecida algunha discapacidade, se pertencen a minorías étnicas. Tamén valoramos os méritos académicos, a nota de inglés no curso anterior, pedimoslle unha carta de motivación e unha actividade que denominamos receita, na que se definían a sí mesmos como se fose unha receita de cociña. Neste documento tamén se lle preguntaba a que país querían viaxar e preguntas como que te motiva, que desafíos pensas atopar. Con todo isto e coa receita da súa personalidade escrita en inglés e que levamos e valoramos e que lemos e valoramos cada un do profesorado Erasmus, valeiramos os datos nunha táboa Excel coas puntuacións de cada rapaz, creamos uns informes individualizados coa puntuación de cada un, de xeito que escollemos 20 participantes e 14 suplentes. Como lle demos a coñecer o alumnado interesado en participar o proxecto? Aproveitamos os Erasmus Days, aproveitamos para invitar a prensa que dera cobertura ao acto de selección de participantes, invitamos as familias, convocámoslas cunha carta, explicamos a natureza do proxecto, dando a coñecer os seleccionados. Como a primeira das mobilidades era Verín e tiñamos que acoller 20 alumnos, tivemos que seleccionalos todos á vez. Para decidir quen ía a cada país, fixemos un sorteo diante das familias. E foi así como chegamos á primeira mobilidade. E a primeira mobilidade tocou en España, no IES Xesús Taboada Chivite. Conlevou moitas horas de traballo e organización. Viñan 5 alumnos e 2 docentes por cada país, un total de 20 alumnos e 8 profes. Despois de varias reunións onde, como vos dixo José, concretábamos moi ben o reparto de tarefas, o que tiña que facer cada un, elaboramos un planning onde o equipo Erasmus Plus tiña claro as súas funcións. Para nós, esa é a clave, crear un bo equipo, porque a implicación e o desgaste é moi intenso. Poñemos un exemplo dun día de planning, onde se pode observar que detallábamos todo: hora, lugar, curso, número de alumnos, quen recolle, as funcións a facer. Tamén creamos o Erasmus Corner, onde a través de cartéis íamos anunciando as actividades do día, que pasamos a explicar algunhas delas. O proxecto chamase Sharing for Caring, que se centra na atención á diversidade das minorías. Dentro do mesmo, cada país tiña un ámbito de traballo. Nos escollimos My School, Agent of Solidarity, polo que todas as actividades versaban sobre estes aspectos: solidaridade, tolerancia, interculturalidade, compartir, integración. A primeira actividade foi unha gincana de cohesión no pabellón, facendo grupos con membros dos diferentes países e rompendo o xeo para coñecerse a través de xogos divertidos. Outra actividade que gustou foi a degustación Verín Fusión, de platos típicos de España, que lles gustou moito porque, como sabedes, en Galicia cociñase moi ben. O noso alumnado, partindo da receita persoal sobre sí mesmo que tivo que facer,
Tamén fixo unha receita dunha comida típica que logo elaboraría para degustación. Así, con todas as receitas creamos un special cookbook que se levaron de recordo para que se acorden de nós e para que poidan cociñar as nosas comidas. Tamén tivemos o cineforum coa película Campeones que non coñecían pero que lles encantou co seu posterior debate, a carreira solidaria do centro polas rúas de Verín que supuso un gran orgullo para o alumnado recaudando bastantes cartos para Save the Children, outras actividades que foron moi ben acollidas, unha escape room na biblioteca con equipos formados por un membro de cada país resolvendo cuestións sobre o Nadal nos diferentes países. Se abrían o Cryptex, atoparían a chave para poder sair da biblioteca. Europeos Eurovisivos, onde o alumnado por países interpretaba un gañador de Eurovisión do seu país. Tivemos o La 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 de Maciel, o Volare polo equipo italiano ou o Hard Rock Aleluya dos finlandeses. O Departamento de Plástica elaborou os trofeos con material de refugallo, como poden ver. Isto é algo que queremos destacar, a necesidade de ter a implicación do outro profesorado para enriquecer o proxecto, xa que son moitas horas. Tivemos a sorte de que participaron en clases de educación física, onde o idioma non é imprescindible. As mestras PT e AL prepararon un curso de español express que impartiu o noso alumnado estranxeiro con pictogramas. As de lingua castelá prepararon unha clase de vocabulario de cociña para actividade de Verín Fusión, un mercadillo solidario que organizou a profe de religión co alumnado rotando. E ademais da implicación interna, tamén é moi necesaria a coordinación e colaboración externa. Tivemos a sorte de contar con moito apoio por parte do entorno, que se ofreceron a impartir actividades en inglés de forma gratuita. FEMURO, Federación de Mulleres Rurais de Ourense, impartiu un obradoiro de igualdade de xénero. Cruz Vermella, unha charla sobre bullying e cyberbullying. Tamén Protección Civil colaborou cun obradoiro moi práctico de primeiros auxilios, unha visita guiada en inglés ao Castelo de Monterrey. E tamén tivemos a sorte de cadrar en datas co FIC, Festival Internacional da Curtametraxe de Beldín, que nos ofreceu un pase privado para ver a curta Jamada sobre os refugiados saharauis e compartindo reflexións co seu director Eloy Domínguez. A verdade, cremos que para ser a nosa primeira mobility fixemos moitas actividades que gustaron, pero tamén tivemos obstáculos e dificultades que continúa Jorge explicando. Sí, un deses obstáculos foi o profesorado que obtivo outro destino no concurso de traslados. Como superamos isto? Outros membros dos claustros se uniron ao proxecto. Outro obstáculo foi a difícil selección do alumnado. Tiñamos máis demanda que plazas, por un lado, e por iso tivemos que aplicar uns criterios de selección obxectivos e claros. Despois tamén elexir país. No formulario de selección preguntamos ya que país querían ir. Todos querían ir a Italia, ninguén quería ir a Portugal. Como solucionamos? Fixemos un sorteo diante dos pais. Pero o gran obstáculo, seguramente común a outros centros galegos con proxectos Erasmus Plus en marcha, foi a pandemia que nos obrigou a suspender as mobilidades previstas. Solución? De momento adiamos o proxecto a 36 meses, co cal finalizamos o 31 de agosto de 2022. Esperamos poder comezar coas mobilidades en setembro. Polo de agora estás a traballar co alumnado de forma virtual, tratando de manter vivos os vínculos que se forxaron no primeiro encontro do alumnado en Verín. Cal foi o impacto no centro? Pois revalorizamos o centro. Taboada Chivite visto como un centro dinámico, aberto a Europa, onde a nosa oferta educativa ten un valor engadido. No Taboada Chivite fanse proxectos europeos, e isto resulta moi valorado pola comunidade educativa. O programa de acción clave K2 marcou un antes e un despois, xa que a partir de empezar con este programa, consideramos necesario formarnos en programas europeos, a través dun PFPP sobre programas europeos de 2 anos de duración. O ano pasado levamos a cabo un seminario e tamén recibimos un curso de formación a través do CEFORE de Ourense. Tamén asistimos en xaneiro do ano pasado a un obradoiro que houve en Santiago sobre proxectos K1, que nos animou a pedir un K1 de formación de persoal docente que se nos foi concedido en xuño de 2020 con 11 mobilidades. Que supuxo eTwinning en todo isto? eTwinning foi a orixe de todos os proxectos europeos que temos no centro. Somos centro eTwinning dende o curso 2010, onde empezamos a traballar con varios proxectos en torno a estudar estereotipos de xénero. Máis tarde, no 2016, seguimos con outro proxecto, con Turquía, Portugal e Bosnia, e a partir de aí
surgiu a idea do K12 de afondar sobre as nosas necesidades como centro, gracias a que traballáramos inicialmente con socios do K2 con Portugal, Portugal a súa vez con Finlandia, Finlandia con Hungría, e así xurdiu o proxecto Sharing for Caring. A raíz do noso PFPP sobre internalización, 60% do claustro solicitou o ano pasado un perfil Twinning. TwinSpace é o foro de todos os proxectos europeos. En TwinSpace compartimos as presentacións do alumnado, as actividades, as fotos, materiais, e tamén empregamos eTwinning para buscar escolas onde facer job shadowing dentro da temática do Erasmus. En definitiva, pretendemos que o noso centro sexa máis dinámico, inclusivo, plurilingüe, onde podamos utilizar e desenvolver métodos e estrategias que sexan enriquecedoras tanto para o alumnado, o profesorado e as familias. Moitas gracias. Moitas gracias.